O protocolo anti-Covid da Xunta de Galicia non convence a comunidade educativa. O profesorado mostrase en contra das súas medidas e síntese abandonado pola Consellería de Educación. Para mostrar o seu malestar, dende os sindicatos do profesorado convocaron unha folga coincidindo co inicio do curso escolar. Todo é froito da improvisación, porque vos pensade que os centros levan sin actividade lectiva presencial dende marzo, non? Entón, quero dicir que son un número un tempo considerable para que puderase ter cando menos planificado, porque isto xa sabemos desde fai moito tempo que non iba a marchar de hoxe para mañá, non? Entón, todo ese traballo non se fixo, veuse co tema da publicación do protocolo. Fixadevos que estivemos en protocolo estes últimos momentos. Enriba o que se pon enriba da mesa, quer dicir que cada día se cambia. Dende os sindicatos reclaman unha baixada nos ratios de alumno por mestre, a contratación de máis profesores e que se garante a seguridade nos colexios. De feito, as novas medidas obrigaron a aumentar os servizos mínimos durante a folga. Os servizos mínimos no persoal docente nas folgas sempre é un membro do equipo directivo, non? Desta volta é un membro do equipo directivo e, ademais, un profe por cada grupo dos que ten aulas, co cal eso impide que, na realidade, por exemplo, todos os titores esteñan sen poder facer folga. Dende a CIGA lamentan a falta de desdobres e a creación das aulas burbulla. Se tedes fillos ou tedes arredor nenos pequenos, sabedes como se comportan na casa, entón tamén vos imaginaredes como se comportan no colexio, lóxicamente, non? É dicir, o da aula burbulla é un absoluto invento, eso non existe, non existe. Eu non quero ser nin alarmista, nin moito menos, veremos como o gallá nos trabuquemos, non? Aquí non pase nada, o gallá. Pero veremos como se comporta todo isto cando empece a haber normalidade nas aulas, non? Con semellante dade de contas que as aulas siguen a 25, falamos de infantil e primaria. Segundo os sindicatos, a situación será máis preocupante cando comece a educación secundaria. Por iso convocaron outra movilización para o vindeiro día 16.